amigas e amigos do Concello de Barro. Ai, neniñas e neniños, que contento estou. Ben sabedes quen son eu, o señor apalpador das montañas do Caurel, da Serra de Lugo, da Serra dos Ancares, apalpador de Rigas, do Caurel, apalpador, e das montañas de Ourense, señor Pandigueiro. Este ano ando de percorrido por Pontevedra. Mirando onde estou, na fervenza da Barosa, un dos lugares máis fermosos e musicais do mundo. Estou aquí para desexarvos bo Nadal e para pedirlles un favor. Neniñas e neniños, este ano agasallade verbas, máis verbas vivas, verbas da nosa lingua vivas, por exemplo, fervenza, cachoeira, regato, auga, xuvia, freixo, bidueira, buxo. E como podemos agasallar unha verba viva? Coidando, coidando dos ríos, coidando dos regatos, das fontes, das árbores, coidando da terra. E máis que podemos facer este ano, agasallarvos saúde. Poñed a man cada un no seu bandullo e decide comigo isto. A palpa barriga son, a palpa barriga son, a palpa barriga camiña man, e traio castañas asadas as nenas e nenos que comen san. Moita froita, ameixa, cereixa, abelá, moita leituga, cenoura, caldiños, sopa, cocidiños, o mel non caduca, moito leite dos gandeiros do país, neniñas e neniños. E que alimenta máis que un conto? Pois vamos cociñar un conto. En principio éramos nós, as árbores, os ríos, a auga. E despois chegaron os humanos. Chegastes vos, pero fai moitos anos. No principio convivimos. Nós éramos froito, vos poesía como Rosalía. Nós éramos música, vos cantiga como a muñeira. Mais algúns humanos esqueceron, talaronos, queimaronos, ensuciaron os nosos ríos. Ata que un día, unha nena de barro quedou dormidiña debaixo desta árbore, o carón da regata, do río, da fervenza. A árbore e o río entraron no seu corazón, e cando espertou, plantouse, porque este ano témonos que plantar. Contra das guerras, plantarse. Contra dos incendios, plantarse. En contra do lixo, plantarse. Plantarse en contra do cambio climático, como Greta Thunberg. Plantarse en contra das violencias de xénero. Porque cando a xente viña por este lugar tan fermoso, e vi as nenas e nenos plantados, descubrían que o mundo ten esperanza. Neniñas e neniños, queredes outro agasallo máis? Pois sí, imos mergullar a música do meu corazón, que é un peitoque de madeira de teixo, que o fillo do apalpador chamase Teixo, ca auga, ca música da auga, que a filla do apalpador chamase Xacia, que son os seres máxicos dos ríos. Escoitade! Niñas e niños do Concello de Barro, feliz Nadal e bo ano novo 2021, moita saúde. E nós, como non temos uvas no Caurel para despedir o ano, despedímolo abrazando un árbore. Empezamos o ano abrazando un árbore. Así que, como apalpador, instauro esta máxica árbore como lugar onde debemos despedir e empezar o ano. ¡Feliz año nuevo!